Ola rapaces e rapazas, mira, aí ven un pastor belga, mima como sube por aí. Hoxe estamos aquí cun compañeiro. Buenas. E vamos ir primeiro a ver patrimonio ou algo así. Vamos a ver el patrimonio de mi aldea, en que está aquí en mi monte, Monte Oleirón, que es todo esto que hay aquí detrás. Y bueno, pues hablaré un poquito de la historia de cada lugar que hay aquí escondido bajo la maleza. Eu vou limpiar as mans aquí un momento. Curi, curi. Bueno, subimos todo esto. Estamos cansos, moi cansos. Hasta aquí yo acá. E ahora pois hai aquí unha cova seca. Estamos na entrada dos Mozos, que é unha pedra con varios huecos onde se escondía a xente na guerra civil, os fugidos, os rojos. E bueno, onde xogaban os nenos pequenos aquí das aldeas próximas, cando traían o ganado. Bueno, pois a ver se dá por pasar algo tan fotos. Porque sin polainas... Pouco a pouco chega, se ven. E... Dios, pincheime... todo o peito. Pincheime todo o peito, E despois ainda hai que volver. Meca. Sí. Bueno, me cago en Dios. Dios, vou ter que tapar esa palabra hostia. Hai que coller un fuciño. Me cago en Dios. E pois abaixo e para outros ceos. Vamos sacar un pouco. Mira, por aquí, por aquí. Ven, Aí é grande, por aquí. Grava, se queres. Estou gravando. Bueno, señores. Aquí hai alambre de espiño. Hai que ter cuidado co can. Aí. Van aquí girando. A ver aí. Epa. Vou cortar un momento. Bueno, señores, estamos no Coto dos Mozos. Esta é unha das entradas para a cova. Eu non a utilizo porque é como moi estreita. E para mí é máis cómoda da baixo, que vamos ir agora. Mira, se eso grava a min, eu baixo, Baixa, que eu que me teño medo de subir. Por eso non vou intentar. A ver, un momento. Nada, é que non se pode subir, Non, pois o home baixou e subeu. Desde a baixa de todo. Que home? O que fixo a andaina. Espera. A ver, métame así para ver o que hai. Carallo. Hai como unha... Debo dicir unha caverna. A cueva é por alá, por alá. Vexo dende aquí. Tens que ver unha luz ou algo. Sí. Dame medo disso. Despois ainda quedei... Bueno, se quedes aí baixo, sales para baixo. Si que... Non, cabes. Se que eu... Bueno. Se cabe o home de 40 anos, cabes ti. Bueno, despois miro. Vamos ao seguinte. Vale, pois veña, sal. Mentre sale el Tadeu, pois aquí hai algo emblemático deste coto, pois es como este tajo. Hai como un acantilado aquí, e pois claro, el do outro lado. E lo curioso es que tú, por este hueco, pues ves la capilla de Santa Cecilia. Con tanta maleza no ves, pero si te acercas, tú ves directamente las ruinas de la capilla. Bueno, conseguín entrar aquí a cova e sigue por aí abaixo. Obviamente aí non cabe nadie, digo. Disti? Dijo eu. Bueno, acostado, pero eu non me meto, Pois, hai que ir a gatas. Xa. O sea, non, hai que ir a gatas a baixo. Bueno, que vayan os rojos a guerra civil, eu non. Vamos ir os dos agora. Meca. Que... Estame recordando unha película que era así nunha cueva e ni nada. Mira que eu pasei mal con esa película. El descenso. Ahora estamos pola salida da cueva.
Entrando a cueva. Bueno, entrando pola salida. Aí hai un burato, cantos metros, sabe? 1,5 metros. Un burato de 1,5 metros, tapado pola maleza, sin señalizar. E están facendo un muiño. Molinos, en total 6, 7, 8. En teoría son 8, eu vin 7. E bueno, entramos. Dalle. Primeiro hai que entrar así e pos as ratas. Dalle. Ai, E o can vai tamén. meteuse unha vez e xa entra sempre. Ah, bueno. Déxame pasar, hombre. A ver. Buah, estos en guantes. Non lle gusta seica. Ahora, vamos a ver. A ver, un momento. Non quepo, Que sí. Non quepo. Ah, sí, ó. Me, Aí. eu, a xente que explora cuevas, nada. A ver, espera, aguántame dende aí o móvil. Ah, Dios. Me cago en día. Me cago en día. E ten salida, non? Esta salida. A mesma entrada. Sí, bueno, vas a de arriba. Pero de arriba non vou. Nin eu. Veña que se achegas. Este cable, isto é unha planta. É un fieito. Hostia, que fieito. Teño o can pisando o pantalón. Vale. Ai, ese de arriba, vale. Claro. Pois estou por meterme dende aí de arriba. Tipo, salir por arriba. Ala, veña. Oh. Aí está o logo. Vale, pois mira. Bueno, xa grabou, se queres. Va, collo isto aquí. Bueno, vaya araña que acabo de ver. Outra por aquí. Acabo de... Non me cagues. Mira, venide. Venide para aquí. Aquí ainda quedan... Bueno, aquí viñeron uns homens a picar porque pensaba que había un tesouro. Entraban aquí a comer e tal. E todavía queda un cacerolo, bueno, non sei como se chama isto, un cazo, eso, e un sacho de man, que está totalmente podrido. Isto de canto. 20, 30 anos. Ai, guau. 20 anos e tal. É unha pala que está aí ao fondo. E despois, pois, parece que a cova sigue aí, pero eu non me vou meter nunca. É moi estreito, tens que ir ás gatas e... Vamos a ver se dou grabado. Ojalá meterse, para saber si sigue. A ver. Vas te meter ti. No. Espera, que te quito esto. Sigue ou acaba? Diría que sigue, para dereita. Porque ten unha curva, por eso non se ve, diría. No. Ten como unha estancia, pero non ten camiño. Polo menos o que se ve dende aquí. A ver, que miro eu. Sabes o que tal? Así que ter un teledirigido. Un sacho. Sí, parece que acaba, pero sí que ten un filo de al menos 5 metros. Eu creo que é unha estancia así solo. O sea, 5 metros. A ver, bueno. por aí que apueu, por aí que apu. Sí, o que se dar volta. Por aí, Podes dar volta, creo. Home, si dou un marcha atrás, pero non me atrevo. Bueno, eu podo ponerme de pé, porque mido 1,5 metros. Pero, por exemplo, te debo non. E aquí, pois, non sabemos se aquí isto era unha cociña o que, porque está algo queimado. Aquí supone que cociñarían. Antes. E sale... E por aquí os nenos, que traían as ovellas, o ganado, pois andabanse metendo pola cova, salían por riba, por abaixo, e andaban a sofarse ao escondite. Porque daquela estaba limpio, non había toso. Non, a ver, daquela, toda esta terra, este montículo de terra non estaba, e máis, polo que din, que ao pasado tempo as pés van apretando, e vais a facer máis pequeno o agujero. Que ser que antes eran moito máis grandes. Mimo.
Bueno, mira, outra araña. Buah, pero un día era así, a que eu vi. A que está bien na parede mi má, tipo, non hai unha viúva negra Aquí desas. temos un lobo, lobo belga. Un día hai que... Hostia, que se me acaba de ocurrir. Vou botar aquí outro vistazo. A ver, un momento. Mira, xa que estás ti, vamos, vou intentar ir por ese carro. Quería probar. A ver se me rompes o pau. Buah, dai hostia, acabo de dar na rodilla. Que pedra esta. Tira pa. Me cago en... E ahora na cabeza. Nah, creo que sí, que sube pa dereita. É unha estancia e despois sigue pa dereita, pero non sei se terá... Se continuará, digo. A ver, pouco a pouco, para atrás. A ver. Mira, espera, deixame a linterna aquí. Creo que che grabou. Ahora miro, se necesito que me grave. Meu. Non cabes. Sí, Para no, caber cabes. creo que sí. O problema é que hai dúas arañas que nin Dios. No, unha. Dúas. É que unha é a araña e a outra caber cabe, é incómodo. Porque ten que ir a gatas. Incómodo diría que o de menos. Esa parte de arriba que vimos antes, verdad? O burato da dereita de arriba. Leo. Va. Ai. Me cago en... Vale, niño, sin querer a cortar. Ai. Nah, meu, imposible, que non me dá xeito polas pernas toda aquí arriba. A ver, si tú É que ademais por aquí hai outra. No, si tú te metes aquí. Pincheime aquí, Si tú te metes aquí. Méteste por aí. Dúas arañas. Tres. Tres. Si tú te pones aquí e subes por aí, cabes. Os dous cabemos. E despois, cada hai que facer así, girar e despois girar para a dereita. Pero que ir a gatas en riba da pedra, Xa. non é mesmo aquí por a terra. Xa. Isto... Frío. Fago desde arriba. É que dar toda a volta outra vez. Xa, por eso. Veña, vamos. Bueno, pues habrá que salir. Sal, veña, vamos. Me cago en ti, Leo. A ver, ahora. Veña. Alai. E ahora... Vale, medio que ir para pasar o primeiro carro. Oh! Teño. A ver. Pouco a pouco. Un momento. Vale, pensei que se me caera a carteira, dame un algo. A ver. Un momento. Vale, pensei que se me caera a carteira, dame un algo. Cortei outra vez, joder. Estou grabando eu, Va. Puxose borroso. Non grava, eso que non ten espacio, nada. Se me gravas ti, Dalle, veña. xa está. Nada. Acabouseme esto. No. Tens pouca batería, non? No, pensaba nada, viño sin querer. Vale, viño sin querer a cortar. Non, é imposible, que non me dá xeito polas pernas toda aquí arriba. A ver, si tú te metes... No, si tú te metes aquí. Pincheime aquí, Si tú te metes aquí e méteste por aí... Dúas arañas. Ostras, Tres. Tres. Si tú te pones aquí e subes por aí, cabes. Os dous cabemos. E despois, cara, hai que facer así, girar e despois girar para a dereita. Pero que ir a gatas en riba da pedra Xa. non é mesmo aquí por a terra. Xa.
Tú... Frío. Fago desde arriba. No. É que dar toda a volta outra vez. Sabes por qué?